O proxecto de urbanización foi adxudicado á empresa Fernández Carballa e Asociados cun importe próximo aos 44.000 euros. Polo que respecta aos servizos de arqueoloxía, será Árbore Sociedade Cooperativa Galega a encargada de executalos, cun proxecto valorado en algo máis de 26.000 euros. Unha vez finalizado este proceso, tan só resta adxudicar o lote número 3 para a redacción do proxecto de urbanización que sae a licitación cun prezo inicial de 173.000 euros. En paralelo a estes procedementos, o Concello estivo a dar outros pasos encamiñados á execución do polígono, como a recente aprobación en pleno dunha operación de crédito para facer fronte á expropiación dos terreos. O polígono industrial sigue dando pasos firmes, porque a parte máis importante para que un poda xa empezar a licitar o que son as parcelas e non só as obras é que eses terrenos pertenezan ao Concello, polo tanto era importante sacar adiante o que é pois esa licitación, é 1.200.000, que é uns cartos adiantados do que no futuro terán que poñer os compradores e, polo tanto, é un avance máis. A finais de novembro, o DOGA publicaba tamén a aprobación definitiva da modificación puntual do Plan Xeral como paso previo para a creación deste polígono de preto de 300.000 metros cadrados, que virá a satisfacer a crecente demanda de chan industrial no municipio.